a presença deles. Hoje nós vamos falar sobre Florencio, né, que é o autor homenageado das letras galegas. É o terceiro dia das Jornadas das Letras Galegas, com a união aí do PROEG e do EG. Né? Agradecemos ao Shoan, que está aí na gravação, organizou a sala e tudo mais. Então, acho que será um dia muito interessante, né, para conhecermos um pouco desse autor homenageado que viveu fora do país, né, viveu fora da Galiza e, enfim, que está ligado, de certa maneira, à imigração e à diáspora. Né? Portanto, eu passo a palavra ao Fernando para ele também fazer uma saudação e a Tayane faz a apresentação, então. Obrigada. Agradecer a presença do professor Jorge, da professora Helena, saudar a todos que estão participando desse evento, né, dessa live, e desejar que as coisas corram tudo bem, e temos certeza que serão muito proveitosas as duas falas, as perguntas, as intervenções. Uma tarde bastante satisfatória. Tayane. Obrigada, professor Osório. Queria reiterar meu boa tarde a todos e a todas. Como a gente estava comentando antes da gente começar oficialmente, já é o terceiro dia das jornadas, mas o primeiro dia é o dia oficial em que vamos falar do nosso homenageado, que é o Florencio Delgado. E trazemos hoje duas figuras super importantes, né, como dinamizadores da figura desse poeta, que é a Helena Lopes e o Jorge Moral. A gente fez uma ordem, né? O Jorge vai começar, então eu vou apresentar um pouquinho do currículo dele e depois a gente vai passar para a Helena. Mas antes de começar, eu queria agradecer a presença de todos, mas sobretudo a disponibilidade da Helena e do Jorge por estarem aqui, e principalmente ao Jorge, que foi através dele que nós tivemos contato com a Helena e o trabalho que ela realiza. Então, esse evento não teria acontecido, sem dúvida, e sem a ajuda do Jorge também, da presença dele. Então, eu sou muito grata. Queria começar falando um pouquinho do currículo do Jorge. O Jorge Moral Vidal é de Valdeorras, é poeta e dinamizador cultural. Ele conta histórias através de diferentes meios. Ele tem o Detrás de Florencio, o podcast, no qual ele aposta no projeto das Letras Galegas de Florencio, que é um projeto que está em vigor esse ano. Depois a gente vai colocar os links também para vocês acompanharem. Que divulga a figura desse poeta e que se mistura entre narração oral, poesia falada e análise biográfico-literária. Agora mesmo está navegando na pós-adolescência, sociologia e relações internacionais. Em Oceanos, que é uma publicação de Barulhos, de 2019, também na Máfia, que é Leite Edições, de 2021, e também 21 Poetas do Século XXI, do editorial Aira, e também faz parte do coletivo crítico e criativo Barulho, e anteriormente da Gargalhada Teatro. Jorge, agora a palavra está com você, você tem uns minutinhos para fazer a apresentação, e em seguida a gente passa a palavra para a Helena. Obrigada. Que maravilla, así de ben presentado, vou ir todas as veces que me chamedes. Vale, pois vou a ver se podo compartir, estou compartindo ben, avisádeme, vese? Sí, no? Dadesme ok? Sí, perfecto. Vale, se en algún momento vedes que me embalo ou hai algo que non escoitades ben, simplemente, por favor, escribídemo, frenamos ou buscamos outra palabra que entendamos todos e todas. Bueno, eu brevemente, antes de empezar, formo parte do colectivo Barullo, que ademais, pois, somos un grupo de xente nova valdiorresa, no que tamén está Helena e outras moitas creadoras, editamos unha revistiña que xa levamos 6 números, pois, basicamente, empezamos a buscar crear espacios de creadoras para, precisamente, poder crear o noso propio relato e contar como son as cousas. Polo medio de todo isto, eu tiven a sorte de achegarme máis á figura de Florencio, que era tamén de Valdeorras, pois participar dos esforzos que, despois de moitos anos, de máis de 25 anos de incidencia cultural, fixeron que levara o Premio das Letras Galegas. Igual isto xa o sabedes todos, pero, bueno, para conseguir este recoñecemento, tense que presentar a institución académica, ten que levar o autor ou autora 10 anos falecido ou falecida, e despois diso, pois, tense que conceder, non? E teñen que se facer unha serie de méritos. Pois este proceso, no caso de Florencio, pois cubriu prácticamente 25 anos, que é un cuarto de século,
que remata aquí. Eu teño 22 anos, entón podedes vos imaginar que fai 25 non estaba para axudar a ninguén, e fai 4 ou 5 anos que comecei a vincularme máis a través do premio de poesía e, en xeral, a través de coñecer a figura de Florencio. Entón, un pouco, o meu interese hoxe é presentarvos a figura de Florencio desde unha forma un pouco exploratoria, camiñar un pouco pois polas diferentes etapas da súa vida. Por eso se titula este pequeno faladoiro, pois Corazón, Cultura e Compromiso, non? Que para min son os 3 eixos nos que podemos vertebrar a súa figura. Por corazón entendemos así a súa parte máis humana, por cultura a parte máis poética, pero non só poética, xa veredes, e por compromiso todo o que é política, pero non solamente a política institucional, senón o que desborda un pouco iso. Como sabedes, se non actualízovos, nos levamos sabendo que Florencio ten este ano dende o xullo de ano pasado. Ainda que é o ano inteiro, foi en xullo do ano pasado que pois tivemos esta noticia, confirmóusenos que o 2022 serían adicados para Florencio. Entón, bueno, dende ese momento, o máis normal que lle pasa a todo o mundo é que se vai aos periódicos, que vai a internet, e que busque pois, referencias sobre Florencio, vai á súa biblioteca máis cercana e saque libros. Con Florencio topámonos nunha situación diferente, e é que faltaban estes libros, non os había, non estaban editados. E Florencio é un autor especialmente, bueno, en algúns aspectos esquecido polo seu carácter de poeta exiliado. Entón, non vos preocupedes que non chegades tarde á festa, hai todavía tempo para poñerse a día con Florencio, quedanos moito ano e, sobre todo, quedanos moito esforzo todavía de facer de dignificación e divulgación. Pero, bueno, xa me deixo de dar voltas, comezamos en sí coa presentación. Falaremos destas 3 cousiñas que vos comentei e logo tamén un pouco de Florencio Delgado Gurrirán no ano 2022. Un pouco que leccións podemos levarnos pois cara ao presente e como podemos facer para entender a Florencio desde a nosa posición sen tampouco ser inxustos nin estirar os conceptos. Aínda que, bueno, se estiran tampouco é a fin do mundo. Entón, empezamos coa parte de corazón e vamos a facer nesta perspectiva humana moi brevemente un atlas biográfico para saber pois a quen temos diante e pois quen é esta persoa que máis tarde vai escribir. Porque é fundamental para entender a calquera autor e, sobre todo, a este, que mestura tanto a poesía coa realidade, é fundamental entender os seus condicionantes, sobre todo se os seus espazos vitais, familiares ou incluso, pois eso, da súa nenez, aparecen todo o rato na súa poesía. Entón, pois, bueno, falando disto xa, vamos a falar exploratoriamente da súa vida, vale? Florencio é o pequeno dunha familia de 5 irmáns, ten bastante sorte porque neste contexto familiar ven dunha familia que ten unha situación económica e social pois privilexiada, poderíamos dicir, no sentido de que pois é unha familia que ten acceso a unha serie de recursos económicos, os seus familiares son todos enxeñeiros agrónomos ou que verían a ser hoxe enxeñeiros agrónomos. Malia isto, Florencio fala galego na casa e isto non é normalmente unha cousa moi común. Sobre todo tendo en conta que o noso autor nace no ano 1903. E xa dende pois, este primeiro espazo de nacemento, Florencio entende o galego como a súa lingua natural, pero desde unha posición aventaxada, porque ten acceso a libros, ten unha biblioteca na casa que non todo o mundo ten, e sobre todo ten a capacidade de ler e non ter que, por exemplo, ir coas vacas, ou dedicarse a outras tarefas que sí que pasan, por exemplo, pois pola biografía de outras persoas como a miña bisaboa, por exemplo, que sendo de moi cerca de Córgomo, pois nunca puido dedicarse a ler os clásicos da literatura galega. Todos os seus irmáns, a excepción da súa irmá María El, adícanse a ser enxeñeiros agrónomos, pero ela decide ser mestre e el co tempo sería abogado. El entende, como vemos aí na presentación, a arte como algo necesario e sobre todo entende a poesía como unha forma incluso de enfrentarse á realidade que ten diante, os problemas que lle surxen, e isto tamén, aínda que xa falaremos despois da parte poética, ten moito que ver co seu entendemento do mundo, coa súa actitude vital, cunha bondade que todo o mundo di que pois profesaba e que era parte pois da súa identidade. Por outro lado, tamén creo que é superimportante recalcar que, bueno, Florencio, debido ás súas características, o seu pai era funcionario, polo tanto, movíase moito, e logo máis adiante fai estudos universitarios na cidade de Valladolid, pasa a maior parte da súa vida, primeiro da súa xuventude, fora de Córgomo, fora de Galicia, pero principalmente fora de Córgomo, que é a aldea de Valdeorras onde el naceu.
E isto supón que xa teñamos un sentimento de diáspora, incluso, de diáspora interna, pero de diáspora, de sentirnos afastados da casa. E isto é aínda maior cando Florencio, cos sucesos da Guerra Civil, estando no bando democrático, no bando republicano, acábase por se exiliar. Pero antes de chegar a ese punto, Florencio adícase a nivel laboral a un montón de vocacións. Xa vos comentei que estudara Dereito, entón era abogado, aínda que tampouco era a súa profesión máis predilecta. No exilio tamén terá un montón de diferentes dedicacións laborais, pero en Valdeorras temos, e en xeral tamén nesta panorama, temos unha imaxe de Florencio como un dinamizador cultural, como un dinamizador político, como un abogado tamén, como, al marxe de todo isto, unha persoa que sabía entender a necesidade de vivir en comunidade, que isto é unha cousa que máis adiante Elena tamén elaborará en maior profundidade. Pois xa en México, no exilio, pois desde vender zapatos a ser comerciante de aceites, a en sí ser persoeiro da cultura galega. Estando ante unha figura pois tan multidisciplinar, Florencio dedicábase a editar, a traducir, a escribir a súa propia poesía, a actuar como vínculo entre os exiliados e incluso participou da evacuación dos refuxiados que co estalido da Guerra Civil e co vencemento dos fascistas tiveron que marchar a México, a Buenos Aires, tamén a Brasil, aínda que non era un destino predilecto, pero hai galegos en todas partes, ben o sabedes, e pois el participou desas labores. Pero, bueno, polo camiño intentou sacar unha oposición, e isto sempre o conto porque me parece moi importante. El chegou a recoñecer nunha entrevista que despois desos 4 anos de estudo desta oposición non o conseguiu porque estaba preocupado por outras cuestións. E cando lle preguntan cuál, el responde que fundamentalmente a cuestión que máis lle preocupaba era Galicia, como concepto, como espazo poético, como espazo no que hai que traballar a nivel político, ou en sí como espazo habitable, como lugar social. Por outro lado, Florencio crece e vive intermitentemente en diferentes cidades de Castela, ata que xa pode volver, máis ou menos con 25 anos, a Valdeorras, a Córgomo. Con todo, os tempos que vive Florencio, os nosos tamén son tremendamente revoltos, son especialmente convulsos. Temos en España a ditadura de Primo de Rivera, por un lado, despois temos todos os momentos da República, e anteriormente en sí pois son climas de inestabilidade política. Como falaremos máis adiante na parte do compromiso, isto non significa que Florencio non colleu o lápis cando facía falta ou levantou o puño, deixou de organizar pois meetings, deixou de organizar asembleas, pero, bueno, eso deixámonos un pouco máis para adiante. Como vos comentaba, no ano 1939, cando acaba a Guerra Civil, Florencio exíliase no Ipanema, que é un dos buques que levaba exiliados españois cara Latinoamérica, neste caso cara México. Esta experiencia é bastante interesante porque narra unha experiencia colectiva galega que é a de marchar da casa, ben pode ser en barco ou agora en formas máis modernas, non, a través de voos de baixo custo de empresas, pero a nivel de Europa tamén, pero Florencio vive esta experiencia colectiva e bota 25 días, en torno a 20 e algo días no mar, ata que chega a Córgomo. Alí en Córgomo pasa moitos anos da súa vida, ata 28 anos, nos que xa asume que non vai volver, aínda que inicialmente a idea, para que vos fagades un pouco, tiñades así unhas coordenadas, era que, bueno, esperábase que a dictadura de Franco caese en algún momento, ou eles, polo menos, nos primeiros 10 anos, cousa que evidentemente non pasou, e Florencio, pois desde a ignorancia, ou un pouco desde a inocencia, desde a ingenuidade, pois estaba aspirando a poder volver en algún momento e que se recuperase, non, que fose como unha especie de hiato esta experiencia dictatorial que tivo España, nefasta, pero ao final acabouse enquistando. En México, polo tanto, acaba tendo unha familia, acaba tendo unhas fillas que, por certo, estiveron fainada en Valdeorras, viñeron visitar, e foi unha sorte telas en Córgomo de novo e que viñesen a celebrar este Día das Letras con nós. Pero él en sí, antes deste recoñecemento, volveu a visitar Galicia en 3 ocasións, no 68, no 76 e no 81, pero neste caso xa cambiamos un pouco a óptica e xa non volve para regresar, para botar raíces aquí de novo, nin para xubilarse, que era unha das súas ideas, non? Sino volve para visitar. Como persoeiro, volve para saudar, para estar coa familia,
pois acaba os seus últimos días non en México, senón en California, na Baixa California, nun espazo bastante transfronteirizo. A día de hoxe a súa familia móvese entre os dous espazos. Con 84 anos, no ano 1987, pois morre en Fair Oaks, en Baixa California. Xa sería 10 anos xusto máis tarde, no ano 97, xusto cando pasa o mínimo legal, que se solicita formalmente esta primeira instancia de recoñecemento das letras galegas, o que pasa que non fructiferou, hai sempre varios candidatos, levou uns cantos máis anos ata que finalmente pois conseguiu este recoñecemento. Pero así, un pouco con estas coordenadas básicas, evidentemente hai un montón de máis cousas a nivel persoal e, sobre todo, agora temos un montón de biografías, antoloxías e un montón de material na rúa co que poder expandir isto. Sobre todo, agora podemos buscar obras de Florencio e que salgan obras de Florencio para arriba, podemos buscar incluso poemas a nivel individual, cousa que vos animo a facer, aínda que agora teño por aquí algúns para que vexades un pouco. Vamos a pasar máis rapidamente a parte poética, pero a parte cultural, que é maioritariamente poética, que é un pouco pois polo que hoxe nos temos a Florencio pois no centro, como lle chaman, na capital da cultura galega para este ano 2022, que non sei Córgomo. Hai moita xente que iso, a hora de falar da perspectiva artística de Florencio, fala da súa poesía, está fenomenal, pero é unha cousa que é moito máis ampla, ou eu, polo menos, penso que é moito máis extensa. Florencio é poesía, pero tamén é edición e tamén é traducción, como veremos agora. E xa entrando nisto, xa dentro da obra poética propia, temos estas obras. Están, por un lado, se vedes Bebedeira e Cantarenas, e, por outro lado, Galicia infinda e O soño do guieiro. Bebedeira e Cantarenas, malia Bebedeira a ser a súa primeira incursión poética formal, no 1934, fixadevos que hai moitísima disparidade de datas, recolle poemas que logo estarán en Cantarenas. De feito, Bebedeira é un dos subapartados de Cantarenas. E son poemas ilozoístas, se me poño así como técnico, pero basicamente escriben e falan da importancia de saber vivir os bons momentos da vida, de entender a cultura e a paisaxe como algo vivo. E isto é unha cousa preciosa de Florencio, que é a evocación da natureza como algo moito máis que animais ou árbores que están colocadas no monte, senón son espazos vivos, espazos no que a persoa, o poeta neste caso, existe como unha parte deste ecosistema social necesaria, e iso fai pois que teñamos poemas que a día de hoxe siguen describindo exactamente a mesma realidade, porque eso é o bonito da poesía de Florencio, que é pois verdadeiramente universal. Logo Galicia infinda, no ano 1963, fixadevos, son 30 anos máis tarde, xa non estamos naquela España republicana. Galicia infinda é un poemario moitísimo máis transversal, é un poemario que fala en sí da Galicia que é unha fronteira elástica, agora veremos algún exempliño, e desa Galicia de diáspora. Tampouco queréndome poñer técnico, Florencio fai unha cousa moi interesante, que é desvencellar, separa a Galicia do material. Galicia non é o territorio galego, que non é moito máis que iso. Galicia é unha construcción que está onde haxa algo que recorde a Galicia, onde haxa un galego, onde haxa unha persoa que teña un pensamento que este vinculado ou vencellado á terra. E iso fai que verdadeiramente Galicia non sexa un espazo extenso, infinito, ilimitado. E, ademais, eu penso que para o día de hoxe, xa falaremos nas visións do presente, axúdanos moito a Galicia, porque axúdanos a entender que a nosa identidade non é unha cousa pequeniña que non sirve para nada. Ben, vos vedes hoxe que estamos tendo un faladoiro con xente do Brasil, e haberá galegos en todas partes, e sempre haberá xente que nos entenda. Pois, precisamente, é poesía terapéutica, nun sentido incluso, porque é poesía de identidade. Como vos comentaba antes, o poeta escribe para solucionar os seus problemas, para entender como se sinte. Despois, máis adiante, temos o Cantarenas, que, pois eso, recollen estes poemas xa reeditados máis adiante, e O soño do guieiro. Estes poemas xa son unos 80. E Florencio xa ten aquí, pois eso, 80 anos cando sai O soño do guieiro. O soño do guieiro, para el, é a visión de Galicia pacificada, na que falar galego é unha cousa normal, na que podemos ir a un xulgado e falar en galego, na que é normal que a xente galega fale en galego, é o soño que escribira e que imaginara Castelao. Florencio insertase, ademais, na lista de intelectuais, como xa falaremos máis adiante, a nivel político e poético, que ten Otero Pedrallo, Castelao,
está tamén relacionado con Amado Carballo, na parte poética, e basicamente pois ven aquí a seguir apuntando o camiño claro que temos que conseguir se queremos pois vivir nun espazo no que pois non teñamos que pedir desculpas nen estar sempre repetindo que é importante, por exemplo, ter os topónimos en galego e non en castelán, que é unha batalla que Florencio tiña e que nós todavía seguimos pelexando. Pero, bueno, para que vexades un pouco, collín aquí 3 temáticas de Florencio para que podíamos ver aí na práctica como funciona. Por un lado temos a levan a Cristo por fora, levan o demo por dentro, a religión nas camisas, do inferno, as paixóns no peito, frechas, xugo, escapularios, morte, escravitú, amuletos. Este é un poema que se titula Levan a Cristo por fora e como con esta contraposición de levar un catolicismo pero logo non aplicar os dogmas, pois Florencio fai unha lírica antifeixista. É dicir, Florencio di poderémonos pelexar entre irmáns, pero as causas teñen que ser lexítimas, porque podemos falar e podemos entendernos. E precisamente nun momento no que os fascismos non entendían de absolutamente ninguna explicación racional, Florencio escribe dende a súa realidade inmediata, dende Córgomo, dende o seu irmán, por exemplo, que era xefe da falanxe a nivel local, e escribe tamén como un berrido, como unha forma social, cívica, de non coller un arma, como moitos fixeron, pero sí axudar coas súas letras a pois dar vontade e a dar forza e a documentar o que pasou, porque as cousas que non se contan esquécense. Por aquí tamén vemos outro poema sociolingüístico, que isto é unha cousa que diferencia a Florencio, e é que Florencio xa nos anos 30 estaba dicindo que é moi importante para unha lingua ter unha normalización e unha normativización. E eu sei que isto sona aburridísimo, pero é importante tamén analizar críticamente por que escribimos, como escribimos. Se aquí en Valdeorras dicimos pantalois e non pantalóns, será por algo, non? Se aquí en Valdeorras temos certas palabras que son diferentes e no igual en resto de Galicia, pois será por algo. E aquí fala desta idea do bilingüismo, que xa leva sendo problemática dende que Florencio escribiu isto, e esta idea de que, ao fin e ao cabo, por moito que intenten dúas linguas vivir en armonía, sempre haberá algunha que, de forma violenta, impoña o seu significado e acabe vencendo. En este debate, sobre todo hai que dicilo hoxe, Florencio non paraba de repetir a importancia que tiña loitar políticamente e tamén nun ámbito como máis moral pola xuntanza entre o galego e o portugués, porque el consideraba que eran a mesma unidade lingüística. E hai xente en Galiza que non entende isto, o cual é moi gracioso, porque a mellor das probas é que estamos aquí agora mesmo entendéndonos todas e todos. Pero Florencio tamén entendía que o galego e a súa supervivencia pois pasaban por ter unha vinculación forte co mundo portugués e que iso era unha oportunidade e non tanto pois algo que frease o galego ou que fose non convinte. E nos últimos, aínda que Florencio ten máis temas, podedes pois visitar, ler a diferentes académicos e persoas que saben máis que a min, eu quería resaltar esta lírica galego-creoula, porque estábamos falando precisamente desta diáspora, Florencio en México ven a xuntar as dúas realidades que ve. Entón, xa non é tanto que escriba a Galicia dende México, que sigue facendo iso, senón que en sí suma, por un lado, esos espazos, as palabras mexicanas, coas palabras e coa súa fonética pois puramente valdeorresa. E isto dá poemas preciosos. Aquí, por exemplo, neste poema, en Uruapán, pois fala da cidade mexicana que é internacionalmente coñecida como a capital do aguacate, en Paricutín, pois ali fala como teñen un volcán, e precisamente ese volcán utilízase para que a xente estadounidense vai a velo e paguen os cuartos. Entón, sempre ten Florencio como esta ironía, esta broma incluída, que creo que é bastante interesante, ademais. Pois vedes que incorpora palabras como gringos, o spleen, esta sensación de querer facer algo, de mala sensación vital, o mexicán volcano, que é unha traducción directa da forma inglesa de dicir volcano mexicano, e tamén inclúe cousas como dar chance, non? Que pois non son o galego de Valdeorras, se vos pensades. E agora aquí, rapidamente, pero penso que tamén se ten que dicir, a máis de todo isto, Florencio é o editor de Vieiros, que é unha das revistas feitas polo Padroado da Cultura Galega que é fundamental no exilio. E Florencio fai unha labor de edición, de coordinación da revista. A mesma labor que fai no Cancioneiro da Loita Galega, que é un pouco anterior, que durante a guerra Florencio colle pois a poesía
e a utiliza como unha ferramenta política. E iso é moi interesante, porque evidentemente non é que necesitemos contar o que pasa, sino que tamén necesitamos mudar o mundo. Pois Florencio, a través de diferentes pseudónimos, escribe unha serie de poemas nos que critica Franco, nos que dá ánimos pola loita galega e nos que, sobre todo, pois construye un relato de que, polo menos, aínda que forsen derrotados, houbo xente que sí que deu a batalla. E iso é, pois, fundamental e clave. E, ademais de todo isto, Florencio ten, nesta clarividencia sociolingüística, varios proxectos que nunca chegou a rematar. Como traductor, por exemplo, foi o primeiro en traducir a Walt Whitman, que isto é unha cousa que me parece a min fantástica. Foi o primeiro que traduciu o capitán, meu capitán, o galego, pois axudou desta poesía inglesa e francesa vertido ao galego, que ademais foi editada en Bos Aires. En última instancia, Florencio tamén participou pois da elaboración de pois outros proxectos literarios e, en xeral, pois exerciu de home da cultura galega en México. Pero, bueno, deixando xa atrás un pouco esta parte máis poética e política, que vos animo, porque agora están en internet, xa temos músicas de Florencio, como vos comentarei agora nun segundiño, e xa temos un montón de contido, podedes pasar horas buscando e mergullándovos nesta poesía en todas as vertentes que hai, que nos solo vimos así como de pasada. Chegamos á parte do compromiso, que van un pouco xuntas todas. Se vos fixades, Florencio utiliza a súa poesía para entender a súa realidade, utiliza a súa poesía para describir esa realidade e quitarse esos problemas, e tamén utiliza esa poesía como vehículo político, non? Isto é unha cousa que haberá quen diga que se pode separar poesía de política, pero a mí pareceme moi difícil. En canto a compromiso, temos dúas vertentes, non? Temos, por unha parte, o activismo de base e, por outra parte, a acción institucional. E a min parece moi importante separalo porque hai veces nas que pasamos a entender que o activismo de base está aquí e o institucional está aquí. E Florencio entendía moi ben a necesidade de traballar pegando cartéis, facendo charlas, dinamizando nas aldeas e, a vez, colaborar pois no Partido Galeguista, como agora veremos, en outros espazos. Entón, en Córgomo participa de asociacións dunha asociación cultural, participa tamén de diferentes faladoiros, pois pasa de ser unha persoa que vive en Valladolid durante moitos anos e que se sinte incluso un Robinson Crusoe do galeguismo, só, sen ningún tipo de compás, sen ningún tipo de referencia, sen ningún tipo de internet ou sen ningún tipo de capacidade de conectar a través de outra cousa que non sexan cartas cos seus contemporáneos, pasa a vivir en Córgomo e a implicarse activamente primeiro da República e despois da Guerra Civil. Entrando xa máis na parte institucional, Florencio está no Partido Nacionalista Republicano de Ourense, por exemplo, e chega a formar parte do Partido Galeguista, primeiro representando a Córgomo e a Vilamartín de Valdeorras e despois, ao final da súa etapa da Guerra Civil, chega a ser secretario de propaganda, que isto é un cargo bastante relevante, quero dicir, no marco do contexto da guerra, ser secretario de propaganda e ter unha responsabilidade política bastante grande. De feito, Florencio chega a pasar parte da súa etapa en Barcelona, a súa etapa durante a guerra, na fronte do Ebro, onde vai a animar os combatientes. E isto, ademais, engade outra capa a Florencio, e é esta a de animar e dinamizar socioculturalmente. É dicir, Florencio iba ali e o que facía era moito máis que escribir un poema e mandalo a unha revista. Entendía a poesía como algo que se tiña que vivir e compartir e como algo que iba bastante mellor cunha copa de viño de Valdeorras que empechada nun Ateneo e nun lugar no que soamente a xente que sabe de poesía pode falar. Entón, a súa poesía é moi accesible e é unha poesía popular. É unha poesía, como di o presidente da Real Academia Galega, das cousas e das causas. Tocamos así a necesidade de pasalo fenomenal, pero tamén a necesidade de pois utilizar un vocabulario político forte para describir as injustizas e para cambiar e imaginar un mundo mellor. Así, tampouco, para estenderme un montón, brevemente, aínda que disto imagino que vos falará moitísimo mellor a Helena, vamos a ver un pouco que leccións do presente ten este Florencio e que podemos aprender nós. Sobre todo, pois, para poder exportalo a outras figuras, porque a historia de Florencio é unha historia bastante universal. Entón, teño 4 puntos para non vos aburrir. Por un lado, é moi importante contar as historias, é dicir, Florencio tivo unha biografía escrita no ano 1900, publicada a comezos do ano 2000, no 99, se non me equivoco, 98,
Esa biografía tivo unha primeira tirada, pero despois non foi mantido o esforzo editorial. Entón, isto non é responsabilidade de ninguén a título individual, pero sí que nos conta que moitas veces só podemos dinamizar, só podemos divulgar ou dignificar aquelas cousas que podemos ter nas mans. E, verdadeiramente, fai 20 meses non había un libro como este, que, por exemplo, son as obras poéticas completas, non os había nas librerías. As que queríamos saber, tiñamos que ir á biblioteca, facernos amigos da bibliotecaria, pedirlle sacar unhas fotos. Entón, verdadeiramente, o Día das Letras Galegas sigue sendo útil porque nos permite rescatar a historia de un montón de exiliados en xeral de persoeiros da cultura galega que neste caso, como por exemplo foi o de Florencio, desenvolveu así actividade na diáspora, pero non por iso deixou de ser galego ou de loitar pola cultura galega. Se precisamente algo ocurriu foi que viviu a peor das caras que ten a identidade galega, que é a asociada coa emigración. Por outro lado, non quero meterme na presentación da Helena, Florencio Delgado Gurrerán tamén é un multiplicador social, é dicir, se algo conseguiu e se un motivo había detrás deste recoñecemento é a vontade que hai a nivel cultural e a nivel córgomo, pero tamén Valdeorras, de conseguir isto. Entón, tamén nos leva a unha reflexión sobre que tipo de cultura queremos, se queremos unha cultura elitista ou inaccesible, ou se nos interesa que a cultura sexa unha ferramenta para tecer comunidade. Nos no Barullo témolo bastante claro, a cultura ten que ser libre, universal e para todas, e precisamente Florencio entendía isto tamén moi ben, entendía e escribía unha poesía que non por intelectual deixaba de ser accesible para moitísima xente, senón todo aquel que lle gustase e quixese e puidese ler. Por outro lado, como xa vos comentaba, a necesidade do papel ven a dicir que, moi ben, nós podemos estar a tope, pero tamén necesitamos que este escrito, tamén necesitamos un recoñecemento institucional. Entón, claro, no caso de Florencio, pois conseguimos 25 anos máis tarde que levase este recoñecemento non sen antes un traballo de incidencia cultural de base bastante grande. E xa por rematar, este traballo de incidencia cultural de base ven e ten que ser desde as novas oportunidades e desde as novas canles que temos. No meu caso, a nivel individual, por exemplo, eu dinamizo un podcast que nos permiten, capituliños de 20 minutos, poder falar de temas de Florencio e, sobre todo, poder continuar unha labor de dignificación da cultura galega e do galego a través da obra dunha persoa que ben merece a pena que sexa divulgada. Pero non só iso, senón que hai que levar a Florencio a rapazada, hai que adaptalo ás novas formas de comunicación, e facendo isto, dámonos conta tamén, un pouco damoslle a volta á película, non? Florencio non é un autor do ano 1903, que naceu no ano 1903, que estea completamente desconectado da realidade. De feito, estudando a xente que nos antecedeu, neste caso, Florencio, entendemos tamén moito dos problemas que temos a día de hoxe. Entendemos tamén que no ano 1934 el xa se estaba preocupando por los problemas que temos, por exemplo, coa extrema dereita. Florencio xa estaba preocupando, por exemplo, polos problemas que tiña o retroceso do uso do galego. Florencio tamén estaba moi preocupado das injusticias sociais que ocurrían nun mundo no que os caciques eran os que decidían moitas veces o reparto dos recursos a nivel local. E Florencio tamén estaba sinalando a necesidade non só de entender todo iso, senón de mirar máis alá e facelo desde un optimismo, aínda que o panorama social e político non sexa o máis adecuado. Con isto, que xa me pasei un pouco do tempo, imagino que pido disculpas, deixo-vos por aquí esta ligazón por si queredes buscar o podcast, se non podo vos lo mandar eu, e se alguén ten algunha pregunta ou algunha cousa, algún apuntamento, é máis que benvido. Si ou non, imagino que non, porque dá máis medo a falar. A gente pensou em deixar as perguntas para o final, que aí a gente faz como se fosse uma espécie de mesa redonda. A Helena complementa um pouquinho, e aí assim os assistentes podem ir pensando em perguntas. Pois deixamos para o final, sem problema. Obrigada, Jorge. Adorei essa exposição. Obrigada. Agora eu gostaria de apresentar a Helena, para dar continuidade a essa mesa redonda. A Helena Lopes é catalã por parte de mãe e galega por parte de pai. É formada em psicologia pela Universidade de Barcelona e atualmente está finalizando seu mestrado na área de psicologia social aqui no Brasil, com um convênio entre a Universidade de Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira e a Universidade Federal do Ceará. A Helena é colaboradora também do Coletivo Barulho, desde 2019.
E desde os 6 anos de idade, ela participa de intervenções culturais ao redor da figura do poeta homenageado, Florencio Delgado, sobretudo nas jornadas teatrais de Córgomo, e participou também da construção da arte mural da Casa Galeguista, ou a Casa Pintada de Córgomo, da fachada do artista corgomês Ancho Baranga, que está aqui conosco também. Que privilégio, bem-vindo. E que faz homenagem, né, à língua, à cultura e à história galega. Ela também foi colaboradora da Assembleia Cultural Galega de Barcelona, projeto no qual ela criava várias atividades socioeducativas relacionadas ao galego para as filhas de galegos nascidos em Barcelona, e no qual ela também desenvolveu um projeto chamado As Larpeiras, que está, né, em ato, mas existe, é muito interessante. Vocês podem achar também algumas informações na rede. Helena, muito obrigada também. Ainda bem que Jorge fez essa mediação entre nós duas para você estar presente. Agradeço a disponibilidade. A palavra está com você. Tá bom, muito obrigada a Barulho, a Jorge especificamente, ao Programa de Estudos Galegos. Eu não tenho palavras para expressar a minha gratidão, né? De estar aqui com vós agora, hoje. Então, eu vou dividir a minha intervenção agora em 3 partes. Primeiro, quero vos falar sobre o meu lugar de fala, ou seja, desde onde estou falando, non? De onde eu veño, porque iso configura bastante todo o que vou falar, non? En segundo lugar, a miña intervención titúlase A figura de Florencio Delgado Gurriarán como ferramenta de transformación social. Entón, quero aclarar o que é transformación social para min aquí con Florencio, non? E, por último, máis en detalle, do proceso que há máis de 2 décadas comezou a darse en Córgomo para que hoxe aquí, neste 2022, sexa el o poeta homenaxeado. Eu estou aquí en condición de testimonio e partícipe da mobilización popular que comezou en Córgomo para reivindicar a memoria de Florencio Delgado Gurriarán, sen a cual atrevo-me a decir que hoxe poucas persoas saberían da existencia de Florencio. Como dixo Jorge, non é fácil, non foi fácil encontrar libros de Florencio, ler os seus poemas, recuperar a súa obra, non? Entón, sen ese proceso de mobilización popular que agora vou falar, agora non estaríamos falando de Florencio aquí. E creo que non se está falando o suficiente sobre ese proceso de reivindicación. Entón, primeiro, sobre o meu lugar de fala, eu, como xa dixo Tayane, meus orixes veñen da mistura galaico-catalana. Toda a miña vida, desde que eu nací, eu vivín na Galicia da diáspora, concretamente na diáspora catalana, e o meu entorno directo, en verdade, era Barcelona. A miña primeira lingua era o catalán, a música, a gastronomía, as tradicións, xogos na escola, todo era en catalán. Mais dentro de todo, dese micromundo catalán, estaba Galicia. Galicia estaba presente. Eu tive a gran sorte de que meu pai escolleu conscientemente, e subraio conscientemente, falarme en galego desde o momento que eu nacín. A máis, introducirme nos contextos que en Barcelona eu podía me relacionar con outras persoas da Galiza, non? Entón, estiven sempre en contacto con os dous mundos galego e catalán. Cada verán chegaba o momento máis esperado do ano, que era a viaxe á terra natal do noso poeta hoxe, non? De Córgomo. Porque, meu pai era de Córgomo, é de Córgomo. Entón, eu cruzaba a península e era, un momento moi especial de reencontrarse con amigas e amigos, primos e primas, amores de verán, e unha cousa moi importante, que eran noites de teatro das que vou falar máis adiante. Noites de teatro, con todo o povo, xunto. Pareceme importante remarcar que, evidente, non? Que a miña concepción de Galiza foi cultivada na morriña, na saudade, non? Nesa diáspora. E iso contribuiu a romantizar e idealizar un pouco a terra galega, nun bon sentido, non? Así, de admirar Galiza. É curioso porque eu, cando leo os poemas de Florencio, síntome identificada porque vexo tamén, el pasou moitos anos fora de Galicia, esa forma de falar do paisaxe, das tradicións, dos lugares, da fala, non sei, síntome moi identificada e quería deixar constancia disso. Entón,
Unha vez colocado aquí o meu lugar de fala, vou vos falar sobre por que a miña intervención titúlase a figura de Florencio Delgado Gurriarán como ferramenta de transformación social. De que estou falando cando eu digo transformación social? E por que Florencio está por aí? E transformar o qué? E que realidade, non? Como, cando? Hai moitas preguntas. Entón, para a perspectiva da psicología social e comunitaria, que é a miña, transformación social vai sobre tres cousas. En primeiro lugar, está moi relacionada con a toma de conciencia das persoas sobre a súa propia historia e cultura. O Paulo Freire, pedagogo brasileiro, falaba sobre integración no contexto histórico-cultural. E que é iso? Ou seja, o que quería decir é que as persoas sexan capaces de ver que a historia e a cultura é unha construción colectiva co paso do tempo e que nós somos suxeitos activos que formamos parte del. Non somos obxectos pasivos que estamos ollando o que está pasando. Non, somos suxeitos activos e podemos tomar acción, interferir nesa cultura e, polo tanto, reproducir e crear dentro dese contexto histórico-cultural. En segundo lugar, esta transformación social da que falo vai sobre a toma de consciencia da propia identidade. E cando falo de identidade, estou falando de fala, de xénero, de cor da pel, clase social, todo iso. É recoñecer eses elementos propios da identidade para poder reivindicalos e falando sempre do lugar das linguas minorizadas, xéneros oprimidos, razas discriminadas e clases empobrecidas. Parece que estou me indo un pouco do tema da Florencia, pero non me estou indo para nada, agora veredes. Entón, reivindicar a propia identidade, neste caso da fala, por unha cuestión de supervivencia, con o obxectivo de que a supervivencia poda acercarse máis á palabra convivencia. En terceiro lugar, esa transformación social da que falo ten o elemento da crítica, da mirada crítica, porque non só é darnos conta de que somos suxeitos activos, de que formamos parte dun contexto histórico-cultural, de cual é a nosa identidade, senón que podemos ver que cousas precisan cambiar. Entón, con esa crítica, poder organizarnos e poder realmente levar a cabo esas mudanzas que identificamos que son precisas, non? Entón, iso é a base do que estou falando cando digo transformación social. Entón, que podemos facer ou que podían facer, que no futuro que vamos poder facer no caso da sociedade galega, non? Na que existe un gran rexeitamento da propia cultura, onde como consecuencia das políticas represivas que sofreu o galego durante a ditadura e hoxe en día tamén, moitos pais e mais deciden falarlle os fillos en unha lingua que non a propia. Incluso a lingua propia está mudando, non? Teño amigos e amigas da Galicia que a súa primeira lingua é o castelán. Non, que podemos facer, non? Son moitos os ingredientes necesarios para a transformación social, pero unha moi importante da que veño a falar aquí son os referentes. Os referentes son persoas ou feitos que representan unha idea posible. E digo idea posible porque a capacidade de imaginar un futuro diferente do actual é clave para poder iniciar un proceso de mudanza, de cambio. Porque a principal razón por que as cousas non están mudando é pola creenza de que non podemos mudar nada, non? Entón, ter referentes histórico-culturales que distan desa realidade actual permítenos imaginar novos escenarios. E aquí xa chega Florencio Delgado Gurriarán, que Florencio escribía en galego, e Florencio estaba orgulloso da súa lingua, da súa terra, da súa cultura, da súa gastronomía. E nos seus escritos, nos seus poemas, deixaba constancia de todo iso, non? Florencio Delgado Gurriarán denunciaba os ataques á lingua galega. Florencio Delgado Gurriarán en sí poñe en valor todo aquilo que históricamente foi desvalorizado. Florencio Delgado Gurriarán morreu fora da Galicia, no exilio, como tantos outros referentes da cultura galega, e hoxe, por sorte, recoñecido na Galicia inteira. Pero iso non foi por acaso, volvo a repetir. O mellor fagome repetitiva, pero iso non foi por acaso. O seu homenaxe, hoxe, tampouco ten que quedarse en actos institucionais, senón que temos que recoñecer ese homenaxe como a colleita dos froitos procedentes da semente que os veciños e veciñas de Córgomo plantaron hai máis de 2 décadas.
e que temos que seguir cultivando hoxe en día, porque senón non serve para nada. Entón, chego ao punto aquí da historia do que eu veño a falar hoxe. Esa historia que eu veño a falar hoxe comezou no verán do 2001, onde os veciños e veciñas de Córgomo, seguindo a proposta de Anxo Baranga, que está aquí connosco, que ven, decidiron organizar unha noite de teatro na Praza do Pobo, en nome do poeta Florencio Delgado Gurriarán, e pedindo á Real Academia que lle dedicaran as letras galegas do ano 2003, o ano do seu centenario. A verdade é que Florencio, nese momento, era un poeta bastante esquecido. As persoas en Córgomo non sabían moito del, non? De feito, esa proposta de Anxo Baranga pódese ler na súa publicación que fixo na revista Raigame. El, nos seus 40 anos, descubriu un libro de Ricardo Gurriarán que falaba sobre poeta corgomés e quedou pasmado de que el, con 40 anos, non coñecía un poeta do seu pobo. E preguntou ás persoas e ninguén, bueno, tío Florencio que foi embora, sí, depois voltou a... Pero ninguén falaba moito del, non? A memoria non estaba presente Florencio en Córgomo nese momento. Entón, a proposta foi recuperar a memoria do poeta Valdeorrés. E claro, como o 2003 era o centenario do poeta, pois era xa o obxectivo a corto plazo, xa 2 anos xa queríamos, non? Faríamos, a proposta era facelo a través do teatro en galego. E cada verán, os veciños e veciñas de Córgomo prepararíamos xuntos unha obra de teatro que se estrearía na semana das festas de Córgomo, nas festas da Santa Marta. E resulta que esta proposta foi super aceptada. Así, na Casa do Pobo de Córgomo, ficaba super cheio de persoas. Bueno, era super divertido. Esas noites de ensaios eu vou nos lembrar para sempre. As dramaturxias das obras xiraban en torno aos versos do poeta. Hai referencias da cultura popular da zona, ou seja, contos populares. Eu aprendíame de memoria poemas de Florencio Delgado Gurriarán no verán, cando así eu tiña, 7 anos, 8 anos. Pois sí, eu en verán estaba recitando poesía de Florencio por causa desas xornadas, non? Entón, a raíz deso, creouse a Asociación Cultural Ceregá, Florencio Delgado Gurriarán, e agora permitídeme que os comparta como fago. A ver. Unha ventana. Ai, non sei como facelo. Espera. Disculpen, agora vou aquí. Toda a miña pantalla. Compartir. Vale. Estades vendo algunha cousa? Vale. Entón, esta crónica dun proxecto fixo na Anxo Baranga é un traballo estupendo porque xa veredes, ten aquí un montón de información sobre o que foron as xornadas de 2001 ata 2008. Entón, aquí temos o primeiro cartel das xornadas de teatro Florencio Delgado Gurriarán no 2001, no 28 de xullo de 2001, e aquí hai unha cousa ben interesante que aparece. É tempo de sementar, co gallo de solicitarlle a Real Academia da Lingua Galega e adique a celebración das letras galegas a Florencio Delgado Gurriarán no ano 2003, centenario do seu nacemento en Córgomo, organizamos esta xornada de teatro coa esperanza de que no ano que ven crezca e podamos recoller o que hoxe sementamos. É moi potente esa cousa da semente desde o primeiro ano que se organizan as xornadas de teatro xa estaba presente. Entón, aquí hai un recollido de notas de prensa. Un pueblo de Villamartín debuta en el teatro reivindicando la obra de Delgado Gurriarán. Pensade que ata ese momento, ata o 2001, non se falaba de Florencio Delgado Gurriarán en Valdeorras. Ou, polo menos, non hai moitos rexistros diso. Un grupo de 20 veciños de Córgomo poñen en marcha Ceregá Teatro, que parece Faustino, Paquita, e fala aquí dos contos, transmitidos de xeración en xeración, en algúns casos foron recollidos por diversos autores galegos. Aquí, o que facíamos era, basicamente,
transmitir e reproducir a cultura popular de Córgomo e de Valdeorras. Entón, así, eso que estou mostrando agora na pantalla só é do 2001, o primeiro ano, pero duraron 7 anos, até o 2008. Entón, ten aquí Córgomo está ilusionado. Eu gostaríame ler todas as, pero es que son moitas. Pero aquí quería resaltar un texto de Carlos Casares que falou de Córgomo, non? Porque Carlos Casares foi para Córgomo, asistiu a algunhas xornadas, bueno, as primeiras xornadas de teatro, porque desgraciadamente morreu no 2002. E aquí dice unha cousa moi bonita que dice: Florencio marchou ao exilio, perdeu todo, pero gañou o afecto do seu povo, de tal maneira que tanto amor o fará vivir para sempre, para sempre. A mí emocioname moito, e todo o que estamos facendo agora das letras galegas, e o que fixemos durante todos eses anos, faime sentir que Florencio está vivo, non? Entón, vou deixar de compartir agora. Non vou deixar de compartir. Outra cousa que quería compartir con vos é a acta fundacional de FDG Cultural, da Asociación Florencio Delgado Gurriarán, porque ten un apartado que é moi importante e vital. Esta é a acta que Anxo Branca me pasou, acta da xuntanza FDG Cultural, xa foi no 2002, e aparece: temas tratados, determinar os obxectivos fundamentais de FDG Cultural. No segundo párrafo aparece: buscar os nosos símbolos, tradicións, as nosas lendas, a nosa literatura, os nosos heróis, os nosos artistas, e mostralos a nosa xente da maneira máis sinxela e respetuosa para que todos nos podamos sentir orgullosos da nosa historia como valdeorreses e galegos. Queremos recuperar o noso orgullo como país e presentarnos ante o resto do mundo cara a cara sen complexos. Aquí, este párrafo é arrepiante porque vendo que todo isto faise por causa de Florencio Delgado Gurriarán, na descoberta desa figura, na descoberta das súas falas, das súas ideas, é basicamente a expresión do que Florencio defendía. En ese momento estaban veciños reuníndose cada noite, ensaiando, recitando poemas en galego, nun momento en que o galego, eu nese momento falaba en castelán en Córgomo, porque eu era catalana, entón non me falaba en galego, aínda que eu sabía falalo, non? Entón, pareceme emocionante. Se me permitides, vou deixar de compartir agora, depois vou voltar a compartir outras cousas. A ver, deixei de compartir? Sí, non? Vale. Entón, iso que aconteceu permitiu sementar esa toma de consciencia da que eu falaba, da transformación social, da propia cultura, da propia historia, da propia fala, a través da reivindicación dese referente que foi Florencio e que é Florencio, e que esperemos que siga sendo Florencio. A parte de estas xornadas teatrais, a parte das obras de teatro, o que se fixo foron uns programas. Cada ano gañaron máis forza. O primeiro ano foi unha noite, o segundo ano foron 3, foi así aumentando. E facíanse contacontos, facíanse concertos, obradoiros, fixéronse olimpiadas de xogos populares, pero de todo iso, do que eu quero falar máis, e agora vou falar un pouco, é sobre as carreiras pola toponimia. Jorge falou antes, non, que Florencio era un gran defensor da toponimia galega e valdeorresa. El defendía moito esa manter, non? Ese mantenimento, esa resistencia dos nomes propios da comarca. Entón, o que eran as carreiras pola toponimia? Foi super chulo, porque aparte xurdiu, quen levou a iniciativa de todo era a mocidade, eran os rapaces e as rapazas de Córgomo. As carreiras pola toponimia consistiron en mapear o pobo de Córgomo, agora despois enseño fotos, mapearon o mapa de Córgomo, fixeron o mapa de Córgomo con todos os camiños, xuntando, facendo unha ruta circular, e foron preguntando aos máis maiores, os rapaces, foron preguntando aos máis maiores os nomes de cada plaza, de cada rúa, de cada recuncho, calexón, tudo. Porque, claro, eles non o sabían, porque non estaban nas paredes.
non estaban nas paredes. Entón, houve esa mistura interxeneracional dos máis novos cos máis vellos. E agora vou facer a compartillar esa para que vexades mellor toda a miña pantalla. Xa? Sí, non? Ah, non, ainda non. Entón, aquí vemos uns cuantos rapaces de Córgomo facendo aquí un mapa que aquí podémolo ver. Aí. Ese é o mapa. Aquí aparece Tola. Estaban brincando. En fin, aquí está a Plaza de Córgomo. Eles dibuixaron Córgomo do seu xeito, non con esa ruta circular. Está a plaza, estaba... E aquí aparecen todos os camiños con os nomes da toponimia, que non están nos muros, que non están nas paredes, que non aparecen, que foron preguntando pros máis vellos. A Aira das Guerras, aquí. Porque había moitas discusións. O alambique, a cruz, Camiño da Igrexa, Camiño da Cruz, Poulo, Caleixón, Surregos, Porto do Río, Carreira do Depósito, San Xulián, Navallos, Camiño da Resa, a Carballeira, o Toxo, o Currais. E aquí era onde se celebraba o 15 de agosto, xogábase os bolos. San Hilario, Baxeles, que é outro pobo, que é o pobo da miña avoa, o Palomar, Nogueiro, Castiñeiro. O Palomar pulaban moitas palomas, o Val das Viñas, Viñaredo, a Tapa. Entón, fixeron ese mapa, e esa foi a primeira carreira pola toponimia. E colocaron esas cousas aquí, Aira dos Bolos. Colocaron por todo o pobo eses carteles. Recibe este nome porque anteriormente ali xogábase os bolos. Non sei se recoñeces esa rapaza de aquí, son eu. E aquí están todos organizándose, todos aquí os meninos. Primeira carreira para toponimia, cada un tiña un número. E eses eran os máis xóvenes que estaban organizando eso. Estaban aquí esquentando o alambique, a cruz, tamén as mulleres andando, surregos, navallos. Todo iso que organizaron os rapaces de Córgomo é a pura representación do que Florencia estaba defendendo e que quería, non? Aquí, como podedes ver, os nenos estaban repartindo as augas, tiña aquí un posto de augas e iban dando, non? E a carreira fíxose por 4 anos, pero creo que xa Palomar, Castiñeiro, o Nogueiro... En fin, as fotos salen sempre as mesmas persoas porque fixo as mesma persoa. Creo que Anxo Baranga tamén, que as fixo. E aquí deron premios para todos. En fin, e non son todas as fotos, eu fixen unha escolla de algunhas. Non quería deixar de compartir. De novo. Que pasa? Que pasou este ano? Deronlle as datas galegas a Florencia, que fixo o Concello? Maravilla. Surrego, Aira das Guerras, Aira do Campo, o Poulo, Rúa Florencio Delgado Gurriarán, Aira da Cruz. Ou sexa, o proceso, a mobilización popular e a reivindicación dos veciños e veciñas estáse materializando dun xeito que parece que foi feito todo pola parte institucional, que é moi necesaria, é vital a parte institucional, pero, como tamén decía Jorge, ten que ir da man das demandas populares e sempre as demandas populares van por diante dos procesos institucionais. Entón, iso aquí é tamén moi emocionante porque basicamente é unha conquista popular. E iso está acontecendo, iso pasou este ano, esta semana pasada. Despois, tamén, outro dos éxitos da agitación cultural que viveu Córgomo durante eses anos, do 2001 ata 2008, foi un efecto dominó que aconteceu na comarca de Valdeorras, porque saiu de Córgomo todo iso. Entón, fixéronse grupos de teatro en Arcos, entre Miñá, Vilamartín de Valdeorras, o Barco de Valdeorras, que son todo poblados e cidades do lado, non? Foron 7 anos moi intensos,
e tamén cada vez os proxectos eran máis ambiciosos, queríamos convidar a máis grupos de fora, porque viñeron grupos de fora de Galicia, de fora de Valdeorras. Entón, que pasou? Que a nivel do Concello de Villamartín nunca deron moito apoio económico nin de ningún tipo, non? No 2009 non se conseguiron facer as xornadas por causa desa falta de financiación. En fin, intentouse recaudar diñeiro cos veciños e tal, pero non foi suficiente. Entón, Fedega Cultural comezou a non desaparecer, pero un pouco desdibuxarse un pouco, porque xa non estaba presente, porque xa non había teatro. Os veciños xa non se encontraban para facer teatro. Ocorreu unha desmovilización extraña. O ano 2010, Fedega Cultural, presidenta Enxo Baranga, aquí presente, fixo unha carta aos suscriptores que tamén quero compartillar. Deixa ver aquí como fago. Toda a miña pantalla. Espera. Vale, entón, esa carta que se fixo falando, non, que se intentou recaudar diñeiro, pero non se conseguiu, E hai aquí unha parte que aparece. Pero que carallo? Non son momentos para chorar, ben o contrario, son momentos para alegrarnos do traballo feito todos estes anos. Foron anos alegres, divertidos, anos de festa rachada, anos de sementeira, de novo, esa palabra. Agora, paciencia, é esperar que salgan os novos froitos para facer a colleita, que de seguro será moi boa, porque a semente era do mellor. Iso aí é tamén moi emocionante, non paro de repetir a mesma palabra, emocionante, porque este ano estánse recoñendo parte deses froitos, que non están de todo, porque hai moitas cousas por facer, pero está pasando. Chegou 20 anos despois, deron as letras galegas para Florencio. O teatro acabou en 2009, pero despois intentouse de novo en 2012, 2013, xa o pobo non estaba tan unido, tan cohesionado como estaba. Entón, a partir de 2012 e 2013, comenzaron proxectos á parte, como, por exemplo, a Casa Mural de Córgomo, e tamén os máis xóvenes intentamos facer xornadas teatrais de novo, pero, bueno, en fin, era complicado, é moito traballo, non? Anos despois, no ano 2017, renaceu de novo o proxecto As Letras para Florencio. Xa non foi liderado en Córgomo e levado a cabo en Córgomo, foi en fora, levado por Débora Moldes, que fixo un traballo espectacular, e non só ela, sino moitas outras persoas, Jorge, unha delas tamén. Iso foi, para min, iso foi a continuación das demandas do pobo de Córgomo, que comenzaron no 2001. Entón, o que pasou é que as letras para Florencio, que surgiron agora, fai poucos anos, tiñan unha cousa que non tivo Fedega Cultural, que era máis apoio e máis financiación para facer eso. Ou seja, unha vontade política de reivindicar a figura de Florencio. E así, finalmente, as letras para Florencio foron conseguidas. Esa victoria que do pobo de Córgomo e de Valdeorras, da que hoxe podemos estar ben felices. Entón, como estaba falando no inicio, para a transformación social son necesarios moitos ingredientes e non só son os referentes, non? Non é nin fácil, non é nin rápido, e hai que ter, como decía Paulo Freire, que eu son unha fan de Paulo Freire, hai que ter paciencia histórica, porque nós non vamos a mudar o mundo agora, xa, aquí agora. É imposible, é inviable, pero cada día podemos plantar sementes para o cambio, como as sementes que se comenzaron a sementar en Córgomo, para unha sociedade máis xusta, equitativa, respectuosa e na que podan convivir as diferentes linguas, moitas máis. Córgomo hoxe é un exemplo diso.
Eu quería acabar con unha frase da música de María Xosé Silvar, que se chama Semente de vencer, que dice: e que importa, meu ben, que importa, se eu non o chego a ver? E que importa, meu ben, que morramos, se deixamos semente de vencer? Moitas gracias. Muito obrigada, Helena. Nossa, eu acho que escolhemos muito bem nossos representantes de Florêncio. Foi muito emocionante a fala dos dois. E eu gostei muito da dinâmica, porque a gente, né, teve uma exposição ali da obra, da vida de Florêncio, que permitiu que a gente acompanhasse e mergulhasse mesmo nas palavras da Helena. Muito obrigada. Bom, tá chovendo comentários positivos no chat, como vocês podem ver. E queria deixar agora aberto, né, esse espaço para as perguntas, comentários. Lembrando que essa fala está sendo gravada, nessa atividade vai ser postada no nosso canal do YouTube. Então, quem não se sentir confortável pode escrever no chat. Eu estou aqui para fazer esse papel de mediadora, mas quem puder também, a gente vai adorar que vocês liguem o microfone e participem assim, né, mais diretamente. Então, nenhuma pergunta, nenhum comentário? Hugo, pode falar se você quiser, pode abrir o microfone ou se quiser usar o chat, também pode. Eu quería facerlle un comentario a Jorge, porque estiven lendo ben Bebedeira, que é o que máis me interesa porque da época da xeración Nós e das Irmandades da Fala. Entón, intentei ver se aí había influencias da xeración Nós e na verdade me sorprendeu moito porque creo que Bebedeira é moi político, está declarado, el se declara anticlerical, non? E fai unha crítica moi forte da institución da Igrexa da religión católica, porque digamos que o asocia completamente ao franquismo, ao bando dos sublevados, e se compara cos mártires que foron noutrora os mouros, as meigas, os celtas, que todos foron como exterminados en nome de Deus, e el di que é unha contradición porque Cristo deu o seu sangue, derramou o seu sangue pola salvación, e estas persoas mataron en nome de Deus, non? Que non ten sentido. E eu creo que Bebedeira, o título é moi metafórico porque Helena pode dicirlo, non? En Córgomo creo que hai moitos viñedos, e cando se vai a vendima todo fica de cor vermella, porque as uvas pois deixan esa cor, e claro, fai unha comparación co sangue derramado do seu povo, entón eu creo que lembra a vendima ao que aconteceu a Guerra Civil. Ademais, el como fuxiu, fixo moitos camiños a pé, supoño que tamén, cando estaba camiñando, relacionou isto co trauma do seu povo. Entón, é moi interesante porque eu vin moitas semellanzas, por exemplo, con Dédalus en Compostela de Vicente Risco, este anticlericalismo que despois eles mesmos se declararon católicos, porque Vicente Risco di que é católico, pero critica moitísimo a Igrexa. Entón, isto de Bebedeira, ti pensas que pode ter relación iso de sangue do povo galego e ao mesmo tempo viño? Non sei o que pensas sobre isto. Certamente. De feito, Florencio fai unha cousa que é bastante complicada de facer e a de conseguir xuntar dous significados dentro das mismas palabras. Entón, cando nos falamos de que a poesía de Florencio pode ser intelectual, pero a vez accesible,
é porque verdadeiramente hai que saber entender e ler entre liñas para chegar a moitos significados ocultos. Verdadeiramente, esa cousa que acabas de apuntar ti existe e pasa. De feito, unha das uvas típicas de Valdeorras, temos o godello a mencía, ainda que tamén hai garnacha, é tintureira e precisamente deixa esas mans luxas que dicimos en Valdeorras, que basicamente pois, é que están sucias. Por suposto que está aí. El é unha persoa practicante dentro do catolicismo, pero máis que nada a súa crítica é a institución eclesiástica, eu diría, a esa falta de desarrollo correcto dos ideais católicos ou en sí a utilización da fe como para algo que vai máis alá dos que verdadeiramente foi utilizado, non? Tamén detrás desta idea de utilización do catolicismo, eu imagino, aínda que non o podemos agora invocar, que Florencio vería a capacidade de transformación social que pode ter o cristianismo e que non tivo, e como precisamente, máis lonxe de ser algo neutral para a sociedade galega, convertiuse nalgo pois que en moitas ocasións acabou matando labregos pola aldea. Con todo, Bebedeira é do ano 1934, polo tanto, estamos antes do comezo da Guerra Civil, pero moitos dos temas xa se empezan a ver, porque basicamente as situacións de tensión e os conflictos bélicos non aparecen así como así. Pero eso está aí. Pero non só iso, sino que tamén aparece un montón de metáforas de personificacións do monte nas que tamén podemos ver iso. As feridas, por exemplo, ou as personificacións cando fala de a testa de Manzaneda, non? Tendo nos cumios as tetas. Verdadeiramente podemos quedar cunha primeira imaxe como máis folclorizada, folclorizada nun sentido como baleirado de significado político, ou logo podemos mirar máis alá. Sí que é verdade que inequívocamente máis adiante xa ten poemas de carácter político puro e duro, porque cando di Franco, Franquiño, Franco Pequerrechiño, non? Ou o galego é un macaco, por exemplo, que se envexa a si mesmo, pois sí que son máis explícitamente políticos, pero como comentaba un pouco, verdadeiramente a política está en todo, están tamén entender estas cousas. Verdadeiramente en Bebedeira podemos atopar esa vontade irónica de Florencio que vemos en toda a súa obra na súa primeira parte, estáse descubrindo como autor, pois está cheo de significados ocultos, que eu para min non están tan ocultos, pero bueno, sempre hai unha relectura de Bebedeira que poidas facer e sempre vai haber unha nova metáfora que entenderás ou algún espazo novo de Florencio que poderás chegar a entender mellor, penso eu. Vale, moitas grazas. Creo que con esa explicación entendemos por que é o homenaxeado ás letras galegas, non? Porque realmente é brillante. Ler a súa poesía paga moito a pena. Sí, e agora xa deixo a Elena acabar esta explicación, tamén por unha débeda histórica co exilio mexicano é outro dos factores, e tamén por esta acción de base que comentábamos. A proposta, por exemplo, a nivel técnico, chega a nivel academia, a Academia Galega, asinada por máis dun concello, e isto non é o máis común. É dicir, que incluso ese apoio de base chega pois de moitas formas, pois pódese ver que verdadeiramente pois o apoio da Real Academia chega tarde, pero chega contundentemente. Xa a nivel máis anecdótico, o outro día, precisamente, incluso os organizadores da Real Academia Galega estaban maravillados, porque eles fan plenos da Real Academia cada ano, e claro, imaginadesvos a xente que vai a esta clase de eventos. Son xente que, bueno, son académicos. Despois, atopáronse ao chegar a Córgomo con centos de persoas esperando os académicos e, sobre todo, a Florenciada posterior, que foi unha celebración popular. Os académicos dixéronnos antes de subir o seu bus que estaban moi enfadados de que non se podían quedar máis por cousas do transporte, porque eles sentían que o verdadeiro acto era o que comezaba despois do pleno, que era a charanga, a música que tiñamos, a celebración nas rúas, e pois de novo, eso tamén fala do diferente que é este tema das letras galegas, e nós tamén lle contestábamos que era culpa súa por non ter vido a Córgomo antes, que leva aquí Córgomo moitísimos anos e antes non querían ter vido. E, Jorge, aproveitando que vocês tocaram nesse assunto, a Cláudia Amorim colocou no chat justamente uma pergunta em relação à escolha, né? A seleção dele para a homenagem das letras galegas. Por que essa demora? Então, já que ele tem, né, uma importância tão significativa dentro desse contexto literário, sobretudo cultural. Elena, se queres responder ti, igual responde mellor que a min. A verdade é que non sei se responder, porque non sei se vou responder ben, porque a verdade é que non o sei, pode ser unha mistura de moitas cousas, non? O feito de, por exemplo, o ano, cando se pedían as letras galegas para Florencio,
no 2003, para o 2003, Carlos Casares, Carlos Casares morreu en 2002, pero no 2001, que cando comezaron as xornadas, Carlos Casares foi a Córgomo e Carlos Casares xa falou a favor de Florencio. Ten aí algúns diarios dos que mostrei, que ten, hai un montón de periódicos falando destes temas, e un deles fala que se perdeu moito con Carlos Casares, porque Carlos Casares apoiaba moito a figura de Florencio para darle as letras. Cando morreu, pois claro, non o podía defender aí dentro, non? E a verdade é que non sei, pode ser por motivos políticos, aínda que non teña un argumento ben sólido para dicilo, pode ser porque non tiña unha, como dixo Jorge, non? A súa obra non estaba tan documentada, non? Entón era como outros como se dice? Outros autores e autoras, o mellor, dabanlles máis motivos para dedicarlle as letras, non? Pero non o sei. Eu quería deixar aquí ao aire que se Anxo Baranga quer dicir unha cousa, porque creo que sabe bastante sobre iso, pois que pode tomar a voz. Se le quer. Pero é iso, non teño unha resposta clara respecto a por que non sería de... Bueno, normalmente... Escoitaseme? Básicamente por problemas políticos, máis que nada. E sempre había outros... Os autores que lle deron as letras galegas antes que a Florencio, ben a merecían tamén. Carballo Calero estuvo moitos anos solicitándolle as letras galegas e deronlles precisamente en tempo de pandemia, maldita sea. Pero, claro, non está claro. Esas son unhas votacións que fai a Real Academia e nunca sabes moi ben que vai votar cada académico. Non o teis moi claro, pero este ano creo que lle concederon as letras galegas porque Débora, o equipo de Débora, soupose mover moi ben entre as influencias políticas, os concellos, conseguiu que moitos concellos estuveran con ela, conseguiu que a Deputación de Ourense estuvera a favor, que era moi difícil. Bueno, aí hai moito que agradecerlle a Débora e ao seu equipo para que convencera a Academia. Seguramente este día 17, como dixeron Jorge antes, este día 17 daronse conta que estuveran perdendo tempo e tiñan que ter vido a Córgomo antes. Quen sabía moi ben era Alonso Montero, que xa viñera a Córgomo, e ele era un dos que apoiaban desde o primeiro momento, desde o 2001, que se lle concederan as letras galegas a Florencio. Pero, bueno, creo que é cousa de política, Sí, eu, ademais, por rematar, xusto construindo iso, a min apareceme que hai un termo que o explica moi ben, que é o de arquitectura institucional, é dicir, aparte desto, do feito de que hai moitos autores que se presentan cada ano e iso é un significado de que a lingua galega é rica e diversa e hai autores que escriben, tamén ocorre que estas votacións, por dicilo dunha forma así como amable, ocorren de forma secreta, como dicía Anxo, e ademais non todo o mundo pode participar destas votacións. Entón, se ven nos, en moitas ocasións, miramos a Real Academia Galega como noso faro de referencia, hai outras institucións lingüísticas que tamén fan traballo e, sobre todo, malia que é un recoñecemento que supón, por exemplo, que todos os rapaces dos colexios teñan que aprender esta figura, non é a final do camiño, pero para nós, ou para o proxecto das letras de Florencio, era un obxectivo. Non é a fin do camiño. Se a fai 25 anos comezabas este proceso, é responsabilidade da xente nova e da xente que estamos aquí involucrada perpetualo 25 anos máis, utilizando esas ferramentas. Pero claro, ao fin e ao cabo, hai sintácticos, non? Persoas expertas en sintáctica que deciden o voto. Hai persoas que son lexicógrafas que deciden o voto. E iso, pois, non é unha cousa que nós podamos democratizar ou que verdadeiramente pode atender o pulo a nivel individual. Foi que desta vez xa hubo unhas ganas renovadas, un apoio institucional clave, creo eu, e ademais polo medio houbo unha moi boa situación, un moi bo vento a favor e, sobre todo, a capacidade a nivel individual dun equipo humano que soubo construir un consenso, que soubo escoitar outra vez e que soubo escoitar e quedarse sentado na mesa, negociar e sacar para adiante. E iso é tamén fundamental, porque non é só o que nos comentábamos da acción social de base, é tamén entender pois os tempos das institucións, os correos que hai que mandar, as importancias de ceder os espacios aos representantes políticos,
etcétera, etcétera, que tamén xogaron un rol fundamental e que é unha cousa ter ese talento humano e saber utilizar ben que para min pareceme moi complicada. Pero bueno, tirémolo e ojalá o tivesen todas as aldeas galegas que tivesen un escritor, pero este ano no 2022 tocounos a Córgomo, tocounos a Valdeorras. E outra cousa, eu cando pedimos as letras galegas para o 2003, eu non estaba de acordo con que lle deran as letras galegas. Necesitábamos máis tempo para mobilizar máis tempo. E pedir as letras galegas era un motivo estupendo para seguir facendo movilización social, como dicía Elena. Eu non foron 21 anos, pero non foron 21 anos en balde. Estuvo moi ben todos estes 21 anos. Por eso disfrutamos este día 17, foi unha festa de 21 anos de traballo, pero precioso. Foi, bueno, unha gran festa que fixemos. Eu quería dicir que outro día, pensando e reflexionando sobre Florencio, sobre todo ese proceso que conteivos, pensei, cara, quantos Florencios estarán enterrados, esquecidos en Galicia? Porque así, Córgomo é unha aldea moi pequena, moi rechea, ten non sei quantos habitantes ten, pero non chega nin a 1000 habitantes, ou seja, é unha cousa minúscula. E así, antes de todo iso, as persoas non sabían que existía, non? Foi o Ricardo Gurriarán que fixo un libro, que depois tal persoa leu, fixo esa proposta, incluso Anxo Baranga, para facer esa proposta, porque el tiña relación tamén con o mundo do teatro, son moitos factores que se xuntan para como é iso, revivir un pouco, resucitar a figura de Florencio. Pero non foi fácil, foi moitos anos e foron moitos factores que se xuntaron e agora temos ese resultado. Pero quantos Florencios haberá en toda Galicia que non sabemos, que morreron no exilio seguramente, temos moita feina, moito traballo por facer. Eso aquí non acaba. E ainda bem que temos vocês também como dinamizadores, né? E para não deixar a oportunidade de passar, queria agradecer a participação do Anxo, né? Dos comentários. Eu acho que essa questão da escolha sempre traz, né, uma série de reflexões, críticas, provocações. A do Ricardo Calheiro, então, acho que a gente falou muito mais da escolha, da demora, das questões, né, das polêmicas, do que propriamente comemoramos, assim, né? Principalmente porque foi bastante ofuscado pela questão da pandemia, né? E vocês comentaram também da Débora, vamos aproveitar, né, e deixar expressos aqui os parabéns ao trabalho da equipe da Débora. Também foi graças a Débora que eu acabei conhecendo o trabalho do Jorge, e aí me passou o contato da Helena. Então, realmente, o trabalho de vocês é, sem dúvida, assim, inestimável, porque vocês acabam criando uma corrente de divulgação também do próprio trabalho de vocês, não só dos autores. Tem alguém que quer falar, que pediu aqui. Pode abrir o microfone ou escrever no chat. É a Sidneia, se eu não me engano, que gostaria de falar. Ou apertou errado. Não sei. Bom, apertou errado, não tem problema. Antes da gente terminar a nossa sessão, mais alguém gostaria de fazer algum comentário, fazer alguma pergunta? Eu vou que bom, Xoan. Tayane, primeiro dando os parabéns polas presentacións, enfim, penso, eu son profesor no Brasil hai 20 anos, xa, sempre, claro, cada ano, cada Día das Letras Galegas, nos facemos aquí algunha actividade, non? Intentamos explicar o que é o Día das Letras Galegas. Penso que esta foi a mellor explicación, ainda ben que vai ficar grabado en vídeo, porque eu penso que é para iso que serve, non? Efectivamente, o Día das Letras Galegas foi criado no ano 63, non? En pleno franquismo pola Academia, como un acto de resistencia e que tiña precisamente esa motivación, non? De recuperar, recuperar o pasado, non? E traerlo por futuro, non? Construir o futuro facendo ese elo co pasado, non? Para que toda esa heranza cultural non se perdese. E aí, en fin, tiña, claro, a colaboración dos concellos, ao longo do tempo foi se institucionalizando, non? E como todo aquilo que se institucionaliza acaba perdendo un pouco dese carácter, en fin, máis desa frescura, non? Reivindicativa.
que tiña nos primeiros anos, foi se transformando en outras cousas, que o Día das Letras Galegas hai tamén unha manifestación sempre, non? Sobre defensa da lingua. É unha cousa tamén que eu, cada vez que eu explico aquí nas aulas de galego, a xente ten dificultade de entender que alguén se poda manifestar pola lingua, non? E que mostro fotos, manifestacións, en fin, multitudinarias, non? En defensa da lingua. Mas, en fin, foi tomando outros sentidos que vanse somando, claro. Mas penso que o fundamental é iso, non? E isto, en fin, é un belísimo exemplo de como se constrói a memoria social, non? A partir das memorias individuais. Tamén fiquei moi emocionado coa presentación de Helena, non? Como ela, en fin, as fotos dela de pequena, participando desas actividades. Eu penso que é así como se constrói a memoria social, é un conxunto que é indisociável da memoria individual, non? Das persoas, de quen participa, e en fin, parece un belísimo exemplo de como se fai a cultura, non? De como se constrói a cultura dun país, al final, en fin, entre todos e entre todas, non? En fin, e un exemplo de éxito, non? Aquí neste caso. E, efectivamente, o recoñecemento do Día das Letras Galegas é o primeiro paso que demorou para ser construído, non? Mas a partir de aí vai para frente, claro, ao final eses autores e autoras, non, recoñecidos acaban entrando un pouco no cánone, non? No cánone literario, e, en fin, hai moito por recuperar. Tamén fico emocionado porque, como tamén estou no exilio hai 20 anos, tamén imagino o que é, en fin, mostrar que a Galiza é un país, a diáspora é enorme, non? Históricamente, como dicía o Rivas, é un país na maleta, non? Quen sae da Galiza sae, mas non sae, continúa, non? É infinita, efectivamente, como dixo o Florencio. A Galiza é infinda e é bon que sexa así e que así continue sendo, non? E eu penso que os que estamos por aí, por fora, continuamos traballando para que continue sendo infinda, non? E en canto estexamos por aí, pues, a Galiza estará presente, non? Entón, en fin, parabéns, moito obrigado pola participación, pola vosa participación. Grazas a vos. E moito obrigado, de verdade. Eu estou explodindo de felicidade aquí, non me parece, ou sí parece, non? Pero estou moi feliz. Moitas gracias a todas e a todos. Ai, que bom, gente. Não sei se mais alguém tem alguma pergunta, algum comentário, ou se a gente já pode nos encaminharmos para o encerramento do dia de hoje, porque amanhã tem mais. Podemos, então, Cláudia, fechar a sessão? Podemos, sim, foi ótimo, adorei as falas, e o mais interessante é que são jovens, né? E que têm esse vigor, né, de defender os bons autores, né, de trazer viva, a poesia está viva, né, com esse exemplo de Córgomo, né? Isso é muito interessante, o poeta não é só livro, não é só escrita, ele é também ação. E continua, essa ideia da semente é muito bonita, né? Continua nos atos e nos gestos, especialmente dos jovens. Muito bom, adorei. Verdade, Cláudia, escolha muito simbólica, e apareceu, né, esse verbo não lembro agora como é que era, mas do cultivo, né, esse léxico apareceu diversas vezes. Então, cimentar, muito bem, obrigada. Queria agradecer novamente a presença e a disponibilidade da Helena e do Jorge, agradecer aos assistentes, ao Ancho Baranga que esteve aqui nos prestigiando, que honra, e a todo mundo, né, da organização. Lembrando que hoje não é o último dia, é só o último dia de palestras. Amanhã nós vamos ter o primeiro encontro presencial, né, depois de 2 anos de eventos do PROEG e do NUEG. E a gente vai se apresentar na UF, em Niterói, no campus Gregor Atalho, no Instituto de Letras, com o Grupo Sempre Alba, degustação de comidas galegas e uma surpresa, né, Cláudia, que a gente deixa para amanhã para comentar, né?
E a gente espera vocês lá. Para a atividade de amanhã não precisa fazer inscrição, é só aparecer. Vamos passar uma lista de presença para quem quiser certificado também. E a gente fica por aqui hoje. Muito obrigada. Aiane, serão todos muito bem recebidos amanhã. Deus Com te dê. certeza. Bom, parabéns ao Jorge, a Helena, pela brilhante comunicação de cada um de vocês. Então, para os cariocas, os de Niterói, nos vemos amanhã, e aos galegos, a gente se encontra então na próxima atividade. Muito obrigada, gente. Muito obrigada a vocês. Boa tarde a todos. Brincos para todos. Boa noite, boa tarde, boa vida. Tchau. Tchau.